A Xunta aumenta cinco novas prazas de persoal a través do programa Oportunius que favorece o talento investigador. Esta mañá tivo lugar en Santiago de Compostela o terceiro encontro Oportunius. A cita serviu para coñecer os avances dos proxectos científicos do persoal investigador que recibiu apoio deste programa e iniciativa promovida pola Xunta de Galicia para captar, reter e retornar o talento en Galicia. Salarios atractivos estabilidade moi importante, oportunidades para facer cousas novas, en definitiva unha perspectiva de poder seguir medrando, non estancarse e non ter a sensación de que un se perde oportunidades porque aquí non as hai en outros sitios eh, si reter, atraer talento e, insisto, é moi importante facer que retorne aquel que estivo aquí e se foi outro lado e pode volver aquí outra vez. Tamén resaltou Rueda que nestes últimos anos o Portunius favoreceu esfavoreceu o impulso da marca Galicia en I de máis I e agora aumentará as súas prazas con cinco novas vacantes. Pues estamos traballando en consolidar cinco novas prazas de persoal investigador distinguido a través deste programa, do programa Portinus. Eh, sumaránse estas prazas aos dez investigadores que xa están contratados a través desta vía. O objetivo do programa Portinus é xerar oportunidades para o persoal investigador que queira desenvolver a súa carreira científica en Galicia e facilitar a súa estabilidade.